A TICA axuda a Asociación Anas Babi na divulgación das enfermidades raras coa colaboración da Deputación e o Concello de Lugo. Falta un registro de enfermidades raras que non hai, non hai unhas unidades especificas para atender este tipo de pacientes, estánse intentando atender desde programas de enfermedades comuns cando requeren un programa especifico de alta capacidade, de alta velocidade, que permita un equipo multidisciplinar coordinado para abordar estas enfermedades. Oxe, celebrouse unha xornada científica no ULA transmitida en directo por streaming pola Fundación TIC. Como colabora a Diputación e como colabora a Fundación TIC? Dando visibilidade, concienciando a xente para que sean conscientes de que podemos padecer calquera unha destas enfermidades e que é necesario un investimento público para solucionar este problema. Se si un por encima podemos utilizar herramientas de las tecnologías de la información como pode ser a transmisión en directo, pues, via vía internet de todas estas jornadas, es conocer, poner sobre, el, darle valor ao al hospital. O redor de 30.000 persoas da provincia sofren algunha destas de doenzas que son de difícil diagnóstico. O diagnóstico sempre é uh, máis tardío por a propia necesidade de probas específicas, por a propia complicidade De estas enfermedades. Para médicos y doentes, asociaciones como Anasbabi son un aliado. Una labor de una asociación que sea capaz de transferir ilusión, formación y conocimiento a los profesionales es clave para hacer los diagnósticos correctos, tempranos y adecuados. En estas enfermedades que por desgracia no solo son raras, sino también son crónicas y muchas veces eso pues conlleva pues una, una lucha día a día. non só para o enfermo, sino tamén para o seu entorno. A xornada e este abrazo a Muralla foron dous actos da Xira Divulgativa Solidaria a Nasbabi organizados en Lugo para dar a coñecer o problema que supón padecer unha enfermidade rara.